Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Acabamos a colleita, entonces normalmente no verán solo solemos mirar para a parte de arriba, pero mismo que se desarrolla a cepa pois na parte aérea, a parte radicular, aínda que non a vemos, sabemos que estamos aquí, non? Entonces, agora, despois da colleita, pois temos un momento onde podemos prestar un poquinho máis de atención a todo o que está no suelo e que non se ve. Acabamos de facer así, pois coller unha pouca terra e descubrimos a biodiversidade, o que temos debaixo do suelo. Pois, por exemplo, nun chan vivo, nun chan sano, pois que aparezca nada máis escarbar algo, pois algunha miñoca ou algún outro insecto, pois nos dá pois unha noción da vida que hai debaixo do suelo. Por unha parte está esta bioloxía máis grande, pero sobre todo o importante é o tema da microbioloxía. Tanto animales como despois todas as raíces, tanto da planta como sobre todo das herbas da coberta vegetal, pois é importante pois observalas, que nos pode dar pois unha información valiosa do estado do chan, que vai ser o reflexo do estado da vida que teñamos arriba. No momento que vemos que hai pois miñocas e que hai raíces, pois voulle dar volta ao terrón, onde vemos pois distinta tipoloxía de planta. Por exemplo, aquí topamos un trevo. O trevo é unha leguminosa. Que é unha leguminosa? Pois é unha planta que é capaz de fixar o nitróxeno da atmósfera e pasalo ao suelo, e despois, cando morre, pois devolverllo pois a outros vegetales, como pode ser a cepa. Un suelo san e biodiverso pois vai a ter distintas plantas, distintas ervas que nos van pois a axudar a levar o cultivo adiante. De xeito natural, se facemos ben as cousas, pois xa se van a facer con unha cuberta espontánea, pero tamén podemos facernos unha sementeira con algún tipo de erva, con algún tipo de cuberta, algún cultivo, chamámoslle de cobertura, que nos poida ser interesante pois para equilibrar ou para axudarlle á viña que vai arriba. Por exemplo, en suelos pobres ou que queremos que teñan máis vigor, pois vamos a sementar pois deste tipo de ervas leguminosas, como poden ser os trevos ou as vezas. Se temos un chan que ten un exceso de forza, por decirlo así, con moito suelo, pois podemos sementar unha erva que sea máis competitiva, como pode ser un cereal, non? Como pode ser un trigo ou un centeo. Entonces, dependendo do que vayamos a necesitar, pois podemos facer unha sementeira ou outra. O momento de facer a sementeira é agora. Mentre temos aínda temperaturas no outono, pasamos do verán onde o suelo estaba máis ou menos seco, sobre todo a parte de arriba. Agora, coas primeiras chuvias, mentre temos a temperatura, sería o momento ideal para facer unha sementeira, chamámoslle dun cultivo de cobertura, é dicir, dunha erva, dunha semente, dun cereal, que nos sea interesante pois para equilibrar ou para correxir ou para axudar, sobre todo, a viña a que estea equilibrada. O que buscamos é o equilibrio da viña, tanto da parte aérea, pero vai ser un reflexo do que temos debaixo da terra. Hai que ser observador, entonces, se eres capaz de escoitar o suelo e a cuberta vegetal, pois tamén che fala, non? Entonces, pois, bueno, quer decir, que era unha formación, un estudio, sobre todo que sea observador, conocer un pouco a
a flora que temos nos nosos suelos é un pouco, dependendo da flora que temos nos nosos suelos, xa vai ser indicador pois, do estado de estás, incluso se tes algunha cadencia ou se tes algunha cousa que correxir ou se está ben, pois seguir favorecendo pois que esta flora estea traballando para nós. Unha das cousas importantes nos nosos suelos, que son suelos con bastante area, é a cantidade de materia orgánica. Canto máis negra sea a terra, pois nos dá pois unha indicación da materia orgánica e da actividade que ten. Sabemos que temos que pasar moitas veces polo suelo, sobre todo pois, para facer tratamentos ou calquer outro laboreo. Cada vez as máquinas os tractores son máis pesados, é o tema da compactación, quizás é un dos peores enemigos que ten o suelo, non pasar reiteradamente polo mesmo sitio, incluso sobre todo cando está mollado, que ao final cando chove, cando máis temos que pasar polo tema do mildio, pois vai a provocar que haxa partes do suelo compactadas, quer decir que están duras e que ten poucos poros, pouco aire no suelo. É moi importante no suelo, tanta agua como a cantidade de aire. En suelos que teníamos que correxir porque están compactados, o momento de facelo é agora. Estamos nunha fase do cultivo de outono onde hai como un crecemento radicular, onde as raíces están medrando, está fixando a planta reservas, é dicir, as reservas, os nutrientes que teñen as follas o están pasando a madeira e hai un momento de expansión radicular desde ahora hasta que está a parada vegetativa, que é cando cae a folla. Se facemos unha labor, un subsolado, é dicir, unha rotura, unha poda destas raíces, vamos a estimular que volvan a medrar e incluso esas cicatrices que vamos a facer por podalas, pois van a cicatrizar rápido, non vai estar tanto tempo esa ferida aberta onde pode ser un vector de entradas de enfermedades como pode ser a hermilaria ou algún outro fungo, non? Entonces, desde que se acaba a vendimia hasta que empeza a cair a folla, é dicir, durante os meses de outubro e a primeira quincena de novembro, debería ser unha época de actividade onde preparemos o suelo para que na primavera, cando empece a brotar, o podemos facer. Todo o que non fagamos ahora hasta novembro, hasta que caia a folla, despois no inverno xa é máis fácil que o suelo estea máis encharcado, que estea máis pesado, se estas actividades teñen que estar co suelo, chamámoslle con tempero, ni moi húmido, ni moi seco, para que realmente teña o seu efecto. Todo o que non fagamos ahora no outono vamos ter que esperar a primavera, a febreiro, marzo, a que a planta empece a activarse para que realmente teñamos os resultados esperados con estas prácticas de laboreo de suelo. Nestes momentos de desenvolvemento do viñedo, recomendamos prestar a máxima atención ao mildeu e combatelo con produtos a base de cobre. Así mesmo, debemos protexer os viñedos ata a vendima de posibles ataques por botrite, respectando sempre, no último tratamento, os prazos de seguridade especificados. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Temos uns sapeiros, chamámoslle un subsolador, ao final é como unha reixa, como un arado, pero non voltea ao suelo. Nós o que non queremos é invertir perfiles. Que quere dicir? Que a parte da terra negra que está na parte de arriba siga arriba e a parte do xabre que está abaixo siga abaixo. Queremos romper, queremos airear, que estea máis floxo, máis esponjoso, pero non queremos mezclar perfiles. O que queremos é que estea blanda para que lle sea fácil as raíces medrar aí. No momento que metes ese sapeiro, pois vas a podar, vas a cortar unha certa parte das raíces, pero o efecto é similar ao que facemos na parte aérea. Podas e vai provocar que esa raíz que queda, pois que medre e que se ramifique e vas a provocar que activala, por decirlo así. É importante o momento que faz, se o faz en plena vegetación, cando está evaporando moito, pois vai haber un decaemento da planta. Neste momento que non hai unha alta demanda de agua, pois vai beneficiar e sería o momento pois para facer estas labores, tanto agora no outono como na primavera. Xusto antes, cando se empeza a mover a savia, son as dúas épocas onde recomendamos facer este tipo de labores. Pois ao final a planta come polas raíces, non? Entonces, é como a nós, se estamos ben alimentados cunha dieta variada e saludable, pois vaísenos a ver pois nunha cara pois máis refleja o estado sanitario, non? Entonces, no momento que hai problemas no suelo, ao final a planta tamén o vai a detectar.
estamos nunha tendencia de cada vez utilizar menos abonos químicos, por decirlo así, e máis abonos orgánicos. Canto máis conoces o suelo, canto máis información tes, pois podes utilizar outras técnicas, outras ferramentas, donde por medio dunha corrección, que pode ser dun esterco ou un encalado, podes axudar a que estes soldados, estes traballadores que temos de xeito gratuito no suelo, que é toda a diversidade, pois activen os nutrientes que están para que os poidan disfrutar tanto as ervas como sobre todo a planta. Ao final somos viticultores e o que queremos é facer uva e que a planta estea o máis sana posible. Empezamos a estar na época de análisis de suelo, é dicir, é recomendable, pois non fai falta todos os anos, pero cada 3-5 anos pois facer unha analítica de suelo onde nos vai a dar información de como está, sobre todo balanceados os nutrientes que hai, non? Os calcio, magnesio, fósforo, potasio, se hai algunha corrección que hai que facer de xeito puntual, e a partir de aí, mirando o análisis de suelo e mirando como está a viña, pois poderemos facer unha recomendación de abonado. As materias orgánicas e os encalados poderíanse botar agora en outono ou en primavera. As materias orgánicas frescas é interesante botalas agora para que teñan pois prácticamente estes meses hasta que empeza a haber demanda da planta para que se procesen e esa comida, eses nutrientes estean a disponibilidade das plantas. E o encalado, como é un produto que se move menos, o cal, vai incorporarse ao suelo, pero non vai ser lavado polas chuvias. É dicir, os produtos máis lábiles, é dicir, máis solubles, sí que sería contraproducente botalos agora, como pode ser un abono mineral, por decirlo así, pois parte deses nutrientes vanse disolver e poden acabar pois nunha parte que non é onde nós queremos, non? Pois agora con calma, que visiten a súa viña, que observen o suelo, que sean capaces de ir cunha laia ou cun un sacho, pois mirar un pouco que duro está, en que zonas está, por si hai que decidir facer unha intervención, facela no seu momento. Esas intervencións é moi importante facelas no seu momento. O seu momento é cando hai tempero, cando a terra non está ni moi mollada ni moi seca. Se o faz co suelo mollado, como pode ser hoxe, despois de cair toda a noite pois en torno a 20 litros, pois esta labor pode chegar a ser contraproducente, non? Entonces, pois, en caso de dúda, pois os técnicos pois estamos aquí á disposición para dar o noso consello e a nosa recomendación. O groso da vendima deste 2022 da denominación de orixe Rías Baixas xa está no interior das adegas. Segundo datos do Consello Regulador, a colleita roldou os 41 millóns de kilos de uva recollida. Muy satisfechos. En general, veníamos de una campaña con algo de incertidumbre, como siempre, con un verano de una ola de calor intensa, que no sabíamos cómo iba a reaccionar el viñedo. Y conseguimos llegar, después de todo ese calor, pues con un estado sanitario de la uva buenísimo, una maduración, la verdad, que excelente. La uva entró en bodegas, pues la verdad que creemos que con una calidad estupenda que nos permitirá seguramente tener unos vinos muy buenos. Houbo cantidade, pero houbo sobre todo calidade. Consello Regulador, viticultores e adegas coinciden valorando de xeito positivo a vendima, sobre todo vindo dunha campaña marcada por unha seca sen precedentes. Tuvemos un 40% menos das precipitacións que suele haber nun ano normal. Podemos estar de media en torno a 1.400, 1.600 milímetros ao ano. Este ano non chegamos aos 1.000, estamos en 800 e pico litros acumulados nos últimos 12 meses. Eso o que provocou, bueno, pois unha primavera normal, pero sobre todo no verano, pois un verano seco. Pero xa hai anos que o sector se enfronta a campañas que cada vez teñen menos que ver coas de hai unha década. O cambio climático nótase no campo, incidindo incluso no adianto da vendima. Estamos notando de que as campañas que non ten nada que ver co que pasaba fai 15 anos. Quitando o do ano pasado, que foi unha campaña máis parecida ao anterior, o resto de vendimas son vendimas tempranas, son vendimas nas que a uva colle graduación moito antes e que a principios de setembro, na primeira quincena, estamos vendimando, cando antes o habitual era na última quincena de setembro ou principios de outubro. Así as cousas, a profesionalización do sector é cada vez maior e os viticultores contan con máis ferramentas para axustar a súa viticultura a estes cambios.
Canto máis información tes, pois máis fácil é de gestionar e estes picos que a climatoloxía nos vai a dar e o podemos pois minimizar, non? Para poder chegar ao obxectivo que ter a viña san e equilibrada. Unha ferramenta que temos hoxe pois moi valiosa é a previsión climática e meteorolóxica, non? É dicir, hoxe pois temos estacións meteorolóxicas onde sabemos en cada momento pois que cantidad de agua choveron nos últimos meses, no último ano, unha previsión a medio plazo, uns sensores de suelo que nos din pois canta cantidad de agua hai aí no suelo, canto está retenida e nos pode anticipar pois información para poder tomar decisións. Outra problemática nesta campaña foi a falta de man de obra para o momento da vendima, algo que se repite nos últimos anos e que tamén obriga a adaptar as tarefas de recollida da uva. Antes os estudiantes colaboraban máis nas vendimias, a hostelería absorbeu tamén moita xente eventual que viña ás vendimias. O feito de que moita xente que este tamén cobrando prestacións e que non se lle pode facer contrato se non perde esa prestación é algo que levamos reivindicando fai tempo, que se lle permita a esta xente para un traballo eventual facerlle un contrato e que siga despois contando con esa prestación. Entonces son un cúmulo de circunstancias. Tamén é certo de que Rías Baixas medrou en superficie, cada vez é máis volumen de uva que temos que recoller. Son moitas circunstancias as que afectan, pero é o que nos queda a partir de agora. A colleita do 2022 tamén será recordada polo bo prezo da uva no mercado. Segundo a Asociación Agraria de Galicia, fronte ao euro e 80 céntimos do ano pasado, este pagouse a unha media de 2,50 €. Dende o sector saben que as cifras están marcadas pola lei da oferta e da demanda. A clave é que permitan que a actividade duns e doutros sexa sostible. Rías Baixas e o Albariño pois ten unha demanda destes produtos, entonces ao haber demanda e a bons precios, pois o precio da uva pode acompañar a esta demanda, non? Ao final ten que ser un equilibrio e sobre todo temos que ser conscientes de que debe ser sostenible do tempo. O precio da uva non só ten que cubrir os costes de produción e ganar algo, ten que ser aquel que provoque que esta actividade sea sostible e que a xente xoven que se queira involucrar e que se fije población no rural e que a xente nova que vexa unha salida e que rote aos que se están jubilando e están deixando a actividade. Con estes precios podemos conseguir eso, pero ten que ir acompañado tamén de que o viño, decir, este é un equilibrio entre viticultores e bodegas. Siempre conseguir, el mensaje tiene que ser que sea un precio sostenible, tanto que sea bueno para el viticultor como para las bodegas, porque tanto en un caso como en otro puede producir un desequilibrio importante. Los costes económicos de producir la uva, desde luego, son más altos, pero también trasladar esos precios luego en el vino al sector, a la parte comercializadora, también es complicado. Entonces, bienvenido sea, mientras los precios sean justos, y abogar pues por esa calma y esa tranquilidad. O bo prezo da uva, a cantidade recollida e a excelente calidade conseguida son motivos suficientes para que esta vendima deixara un bo sabor de boca en todo o sector. Mais aínda cando son conscientes de que no momento en que os viños estean listos para abandonar as adegas de Rías Baixas, os mercados estarán agardándoos cos brazos abertos. Sí que el trabajo a lo largo de muchos años, sobre todo de viticultores y bodegas, y el nuestro propio en cuanto a promoción, ha permitido ganar muchos mercados, mucha comercialización, sobre todo en los mercados exteriores, y eso poquito a poco ha ido demandando más vino. Eso, afortunadamente, ha provocado que no haya un problema precisamente que sea el de ventas, ¿no? Ahora veremos, con esta incertidumbre económica generalizada en todos los sentidos, cómo se va desarrollando. A día de hoy, un poco la fotografía de nuestra denominación es que estamos quizá un punto de un poquito de tensión, pero de otra manera también estamos viendo cómo estos últimos años se están abordando más proyectos de plantaciones, y si eso se hace de una manera regulada y de mano de esa demanda, pues aún seguiremos creciendo todos estos años, y yo creo que podremos abordar esta demanda con calma. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O
O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas celebrará por 6º ano consecutivo o Día Movemento Viño de O, unha acción colectiva promovida pola Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas. O obxectivo da iniciativa é poñer en valor a importancia do concepto de denominación de orixe, para que o público asistente o identifique co viño de calidade que se produce na súa zona e que achega a sustentabilidade ao seu territorio. Tras 2 anos de pandemia, a cita recupera presencialidade e terá lugar este sábado 22 de outubro na pontevedresa Praza da Pedreira. A xornada dará comezo a 1 do mediodía coa actuación musical do grupo local A Casa dos Ingleses. A 1:25 as persoas asistentes poderán coller os cataviños para participar no brinde colectivo e que terá lugar de forma simultánea a 1:30 do mediodía en 36 denominacións de orixe diferentes de España. O brinde será oficiado por un representante do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Os participantes terán a ocasión de degustar distintas marcas adscritas a esta denominación. A xornada finalizará ás 2:30 cunha nova actuación musical da Casa dos Ingleses. Esta 6ª edición do Día Movemento Viño de O será a de maior participación. 36 denominacións de orixe de viño de España de 15 comunidades autónomas. As persoas participantes nestes eventos brindarán polas denominacións de orixe de España e a súa contribución á sustentabilidade ambiental, económica e social das súas zonas rurais. Ademais, poderán compartir o seu brinde a través das redes sociais co hashtag de O Territorio Sostenible. Deste xeito, contribuirán a poñer en valor o traballo de miles de familias que ven en viñedo, ven en adega, traballan duro cada ano para que a sociedade poida gozar duns viños de calidade recoñecida que levan con orgullo o nome da súa terra polo mundo e representan moito máis que un produto, un territorio cunhas condicións naturais únicas e un saber facer local preservado e coidado de xeración en xeración. O Concello de Meis celebrou no 2019 por primeira vez a súa festa gastronómica Meus Viños. A celebración foi un éxito, pero a pandemia impediu que se repetise, aínda que o ano pasado algunhas adegas si fixeron unha celebración nun formato reducido. A volta á normalidade permite que Meis volva a celebrar a festa Meus Viños para poñer en valor a importancia do sector no Concello. E, bueno, pois para nós, como sabedes, esta festa non é unha competición, é unha festa que despois do momento pois da vendima, de un momento que, realmente é un momento de tensión, non? Porque as persoas que se dedican a este mundo pois se xogan todo en unhas semanas, non? Todo o traballo do ano, pois xa unha vez que a colleita xa nas adegas, pois é un momento de tranquilidade, é un momento pois de disfrutar pois dos compañeros, das outras adegas, de veciños, de familia. A diferencia da primeira edición, a festa deste ano terá un día máis, do 21 ao 23 de outubro, e contará con 13 adegas. Ademais das casetas das adegas, haberá música e diferentes actividades. Algúnas continúan como o show cooking e a cata amateur, e aparecen outras novas como o túnel do viño internacional. Vamos a ter viños de 10 países, máis que nada para, bueno, pois acercar os nosos veciños pois a outro tipo de viño que non están acostumbrado. Temos viños do Novo Mundo, do Vello Mundo, de países tan raros como pode ser Líbano, Australia, Sudáfrica, vale, despois máis cercanos como temos portugueses, franceses, italianos. Na primeira edición contabilizáronse máis de 1.100 cataviños vendidos, unha cifra que este ano a organización agarda superar. Para as adegas, esta festa é unha oportunidade para promocionar e vender os seus viños. A promocionalos, non? E a facer desto, pois, ao mesmo tempo, pois, un evento gastronómico, de turismo tamén, e ao fin e ao cabo, bueno, pois que nos axudan tamén as nosas marcas, as nosas adegas, pois de alguma maneira pois a que teñan máis visibilidade entre os veciños que a teñen, pero que non é demais que poidamos de alguma maneira profundizar un pouco máis, non? Na festa de Meus Viños tampouco faltará a comida. A celebración contará con 3 postos de alimentos, un de polvo, outro de tapas e un terceiro de xamón e queixo. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar.
Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.